Ola, bons días. O punto de hoxe é un punto de muiñeira, de meimendre, de lañas, a baña. E é un punto que podemos desplazarnos moitísimo facendo este punto. Eu vou me desplazar pouquiño, non teño moito espazo, pero vos, canto máis camiñedes nos saltos, mellor. O punto son 3 cortes e 4 saltos. Desta maneira. Imos facer un corte, outro corte, outro corte e ora. 1, 2, 3, 4, corte de frente a parella. Levantamos, corte, corte e camiñamos. 1, 2, 3, 4, corte, corte, corte. 1, 2, 3, 4, corte, corte, corte. 1, 2, 3, 4, corte, corte, corte. 1, 2, 3, 4. É moi faciliño, verdad? Non. 3, 1, 2, 3, 4. É moi divertido de facer. Veña, practicade.